Boa tarde a todos e a todas. Vamos a dar comezo á sesión plenaria ordinaria correspondente ao mes de novembro deste ano. O primeiro punto que figura na orde do día é a aprobación se procede das actas anteriores ordinaria de data 31 de outubro do 2024 e extraordinaria de data 12 de novembro de 2024. Non sei se algún voceiro quere facer... Pois procedemos a votar as actas. Votos a favor. Por unanimidade. Pasamos, pois, ao punto segundo da orde do día, que é a aprobación se procede do expediente de modificación de créditos número 46/2024 correspondente a un suplemento de crédito para constituir o crédito necesario para acometer as obras de reforma da casa consistorial previstas na subvención do PIREP. Sabedes que isto é un asunto que ven do exercicio anterior. Tiñamos concedida unha subvención, consignado o crédito, fíxose a licitación do proxecto de obra e só se presentou unha empresa e esa empresa non cumplía os pliegos, por o que a mesa de contratación fixo unha proposta de declarar deserto o procedemento. Dado que o feito de declarar deserto impedía que se pudese continuar, dado que o plazo que tiñamos para xustificar a subvención non era suficiente, solicitamos do Ministerio de Transportes unha prórroga da subvención. A prórroga foinos concedida e iniciamos inmediatamente os trámites para unha segunda licitación. Hoxe tivo lugar unha mesa de contratación e hai dúas empresas, está publicado no perfil do contratante, Regenera Construcciones y Contratas 2022, AUTE Serveo Servicios, Alión Servicios, e as dúas foron admitidas e agora procede que os servicios técnicos asociados ao órgano de contratación emitan a correspondente valoración da documentación técnica achegada polos licitadores. Entón, dado que é algo que ven do ano anterior, temos que facer unha suplementación de crédito pola parte que corresponde ao Concello, que son en concreto 279.946,84 euros. Dado que é un proxecto e unha subvención que xa ven do exercicio anterior, pido a todos os grupos o voto favorable. Non sei se algún quere intervir neste punto. Partido Popular. Boas tardes a todas e a todos. Este punto ven aquí porque en agosto do ano pasado tanto o Partido Socialista como o Vilalba Berta e o BNG aprobaron aquí neste pleno o proxecto para reformar a Casa do Concello, unha obra de case 1.200.000 euros, outra obra faraónica máis para a colección. E por aquel entón preguntámoslles se os vilalbeses realmente demandaban reformar a Casa Consistorial. Vostedes saben perfectamente que entre as prioridades dos vilalbeses e vilalbesas non está arranxar a Casa do Concello. Eles non o pediron. E isto non é máis que outro dos seus caprichos agora respaldados polo seu socio de goberno, o señor Renda. Caprichos que van en contra das necesidades reais de todos os veciños e veciñas. En aquel pleno contestárame o señor Fernández que soamente son 280.000 euros. Sí, solo 280.000 euros, señor Fernández, case nada. Total, só despilfarraron 1 millón de euros na Rúa da Pravia. Só hai que ver como está, que dá pena vela. Só gastaron outro 1,5 millón nas piscinas para usalas 2 meses ao ano. Só gastaron case 1 millón de euros nas festas e no FIP. Vostedes despilfarran de millón e millón e tiro porque me toca. Pero para vostedes todo está ben. Son tan só uns poucos cartos de nada. Esa é a frase que mellor resume a súa xestión. A vostedes dalles igual despilfarrar 3 millóns que 4 que 5. Como non son seus, nada lles doen. Cremos que vostedes, como goberno, están moi lonxe das demandas reais dos veciños e veciñas de Vilalba. É evidente que non é prioritario gastar os cartos de todos en arranxar o Concello. É tan evidente que quen nos goberna debería de velo. O Partido Popular non vai apoiar propostas que estén lonxe das demandas reais dos nosos veciños e, polo tanto, non vai apoiar esta modificación. E vou con vostede, señor Renda. No anterior pleno lanzoume unha pregunta.
E voulle citar textualmente as súas palabras. Se vostedes me din, señor Renda, isto está mal, hai que invertir aquí, e me din, pero sacamos desta outra partida, e dixo vostede, eu me callo la boca e lles aplaudo. Non sei se se acorda. Pois voulle a contestar hoxe, voulle a contestar tal e como me pideu. Señor Renda, isto que se vai aprobar hoxe está mal. Invirta no arranxo das vías do rural que teñen moita falta e sacamos do arranxo do Concello, que ninguén o pide. Eu fixo o meu traballo, señor Renda, tal cual mo pideu. Espero que vostede faga o seu, se calle a boca e aplauda. Estou esperando a ver o seu voto. Imos ver agora se ten palabra ou non a ten. Perdón un momento, e vou non deixar claro neste pleno outra vez e para todos os asuntos que veñen a continuación. Deixei acabar a súa argumentación para que non diga pois que utilizo a miña facultade para interrumpir as discusións nos plenos. Pido, por favor, que os plenos se ciñan á orde do día. O que vostede debateu no pleno anterior con un concelleiro desta corporación non garda ningunha relación directa con este punto. Entón, pediría que deixemos de disparar contra todo, porque dende o principio da súa intervención ata o final falou de un montón de temas, pero deste punto en concreto, que é un suplemento de crédito, falou vostede pouco. Entón, vou a pedir, por favor, que non se fagan alusións a outras sesións plenarias, a outros compañeiros, porque, creo que temos que manter o debate con un certo orde e temos que tratar de argumentar sobre os puntos que se traen a este pleno. Como xa consumira o seu tempo, pois vou a dar a palabra a Vilalba Berta. Ben, moi boa tarde a todos e a todas. Como ben saben todos os concelleiros presentes, e estou seguro que unha parte non menor dos veciños e veciñas que nos escoitan, este proxecto, mellor dito, esta solicitude de subvención, porque iso foi dende o primeiro momento, non é que pertenza só ao anterior exercicio, senón que a propia solicitude parte da anterior legislatura. Por tanto, o posicionamento de Vilalba Berta en relación con todas e cada unha das cuestións que xa se debatiron xa se valoraron na anterior legislatura é de respeto, xa dixemos o que tiñamos que decir e encarámonos agora mesmo ao que nos toca, encarámonos no presente, encarámonos no futuro. Día voceira do Partido Popular que Vilalba Berta podería facer que esta proposta decaera neste pleno. Fíxense, do que se trata é de consignar a cantidade concreta de fondos propios que leva apareixada esa subvención que, insisto, está concedida ao Concello de Vilalba. É obvio que este proxecto, xa o dixemos no seu momento, non é o noso proxecto, pero iso non quita de que nosoutros tiñamos unha máxima que todas e cada unha das inversións en materia económica que veñan procedentes de outras administracións, todo investimento que chega aquí procedente de outra administración non pode ser, neste caso, desbotado, máis se cabe cando é un investimento dunhas características moi importantes. Sabe vostede, como sabemos todos os que estamos aquí, que esta subvención se solicita en base a uns criterios moi concretos, non che conceden para calquera cuestión. Vostede puxo en riba da mesa a posibilidade de destinar a mellora da rede viaria. Sabe vostede que esta subvención viña enfocada á rehabilitación de edificios de titularidade pública, de titularidade municipal, se mal non recordo. Por tanto, o que vostede fai aquí é un exercicio estéril de valorar a feira cando a feira xa se produciu. O que hai é que valorar a feira antes de que a feira se teña celebrado. Fai vostede tamén aquí unha concatenación de críticas, todas referidas a accións e obras e proxectos da anterior legislatura. Sempre trai vostede a colación a Rúa da Pravia, cando o seu grupo político municipal votou ao respecto da Rúa da Pravia exactamente o mesmo que o meu grupo municipal e político. Sabe vostede tamén, e con isto remato, co actual goberno de coalición que goza sempre nos enorgullecemos deso, dunha boa salud, goza desa boa salud, porque hai un reparto claro de áreas e de competencias. Este proxecto pertence a unha área de goberno que xestiona directamente o partido. Tamén lle pido o mesmo, que nos tiñamos ao punto da orde do día. Rematando, este proxecto forma parte do campo de acción dunha área de goberno que xestiona directamente o Partido Socialista e, por tanto, o noso voto vai ser a favor en consecuencia co que temos asinado e o que temos acordado cos nosos socios de goberno. Mais nada, moitas grazas. BNG.
O BNG, evidentemente, vai votar a favor, non por unha cuestión de que sexa máis necesario ou menos preciso a inversión que se vai facer, senón por aproveitar uns cartos que nos chegan para unha cuestión moi concreta, que é a mellora e o arranxo de edificacións municipais. O mesmo faríamos con outro tipo de, falo, por exemplo, da Casa da Cultura ou calquera inversión que nos veña de fora, penso que debemos de aproveitala. Nada máis. Bueno, vou a facer unha reflexión sobre o discurso da voceira do Partido Popular, porque creo que é a miña obriga tamén pois falar da incoherencia do discurso da voceira do Partido Popular unha vez máis neste pleno. Bueno, incoherencia, inexactitude e afán de facer ruído e de enganar unha vez máis con determinados temas. Primeiro, cando a voceira do Partido Popular fala de caprichos en Vilalba, pois refírese a despilfarro, pois o feito de poñer unhas piscinas exteriores ao aire libre. A Xunta de Galicia ven de asinar convenios cos concellos veciños de Friol, co concello veciño do Outeiro de Rei, con inversións de máis dun millón de euros para piscinas exteriores ao aire libre. Cando é a Xunta de Galicia e son gobernos do Partido Popular, as inversións están ben e chámase proxectos de futuro. Fala vostede de que se gastaron máis dun millón de euros nas festas e no FIP. Gustaríame pois que aclare esa información, porque creo que a voceira do Partido Popular apresurouse a falar moito de caprichos e de obras faraónicas e creo que se lle confundiron os datos. E falo sobre todo de incoherencia, porque podemos revisar a hemeroteca do Partido Popular e non hai tantos plenos atrás, traían unha pregunta precisamente sobre este tema e en distintas ocasións que interviu vostede en radio e en medios de comunicación atacaban a este goberno por perder subvencións e decían pois que se perdían subvencións, entre estas subvencións citaban esta do PIREP, e que este era un goberno ineficiente porque pois estaba comprometendo o futuro dos veciños e veciñas porque deixaba perder importantes inversións que viñan de outras administracións. Cando traemos as cousas a pleno, vostedes votan en contra. Entón, bueno, eu creo que tamén lle ten que explicar vostede aos veciños e veciñas se algunha vez fose alcaldesa de Vilalba, o único que iba a facer iba a ser amañar pistas. Temos a Casa da Cultura que chove dentro, como puderon ver en distintos vídeos que publicamos, esta mesma Casa do Concello con importantes filtracións de auga, con un problema de toda a envolvente, se perde un montón de calor e de eficiencia enerxética, o que provoca un importante despilfarro de recursos públicos. Temos un edificio pois que ten carencias e eivas importantes e é un proxecto que temos aprobado e unha subvención que temos concedida, e entendo como alcaldesa de todos os veciños e veciñas que é a miña obriga loitar por levar adiante ese proxecto. Se vostede ten unha visión distinta e todo se ten que reducir única e exclusivamente pois a un debate máis que nada populista, pois entón podemos estar aquí todos os días pois debatindo sobre a Rúa da Pravia, as piscinas, porque non teñen outro argumento. Antes era o orzamento e pouco a pouco vanse quedando sin argumento. Mostra delo é os asuntos que o Partido Popular trae a este pleno, porque é unha mostra, pois, si o único que teñen que dicir como oposición en Vilalba é a moción que traen pedindo que se elabore o orzamento, creo que non hai moito máis que engadir. Vou a dar un segundo turno de palabra para que me responda pois as súas inexactitudes, onde se gastou 1 millón de euros nas festas e no FIP, onde se despilfarrou diñeiro público. Por que? Que faría vostede entonces? Renunciar a esta subvención? Porque fai uns meses preguntábanos por que perdíamos subvencións. Ahora resulta que se traemos aquí esta subvención, replícanos que é un despilfarro. Eu pídolle, por favor, que se aclare e que nos diga cal é a postura do Partido Popular ao respecto deste tema. Grazas. Sí, mire, vou contestar, vou empezar
dixen que gastaron case 1 millón de euros nas festas en OFIP, e se non recordo mal, o ano antes das eleccións gastaron 850.000 euros nas festas en OFIP. Nós non é que estemos en contra desta subvención, de feito, o argumentario que estaba dicindo era en relación ao proxecto, que xa votamos en contra deste proxecto. Hai moitos sitios onde meter os cartos sin metelos en arreglar o Concello. En Vilalba hai moitas necesidades sin arreglar a casa do Concello. Nós non é que estemos en contra desta subvención. Do que estamos en contra é que se destinen os cartos a obras que ninguén lles pide, porque no seu momento xa o dixemos, houbo concellos que os pediron para outras instalacións. Concellos galegos destinaronas a prazas ou mercados de abastos, a pabillóns deportivos, e hai un concello asturiano que a utilizou para facer un centro de día. Centro de día xa era o lema seu durante anos, era a súa promesa cando gobernaban. E que pasou? Pois aquí tiña unha magnífica oportunidade para leválo a cabo. Non é que estemos en contra das subvencións, pero é que as subvencións, cando se poden pedir, hai que pedilas para cousas que fan falta. E falábame da piscina. A piscina foi outra oportunidade que deixaron perder. Estou contestando as súas preguntas. Mire, cando Guitiriz lle solicitou á Deputación un centro de día, van vostedes e solicitan unha piscina, unha xestión maxistral. Eu sigo lle dicindo, as prioridades dos veciños están dun lado e as deste goberno están do outro, e nós non imos votar a favor desto. Mirada aberta. A ver, señora López, eu creo que hai que centrar un poquinho este debate, porque nos estamos desviando. Fíxese, aquí do que se trata é de decidir se perdemos esta subvención ou non. Basicamente é iso, porque todo canto vostede analiza da anterior legislatura, de cal foi a motivación primeira, xa está, xa pasou, xa estamos noutra legislatura. E, por tanto, eu creo que o compañeiro Albite, o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, o definiu ben, o definiu dun xeito práctico. Pois é obvio que non é o proxecto, o mellor do señor Albite, nin o proxecto de Vilalba Berta, pero é o proxecto que foi subvencionado, é o proxecto que foi, neste caso, premiado en base a unha serie de cuestións que a entidade subvencionadora entendía que eran acaídas. Por tanto, agora temos que decidir iso. Todo o discurso que vostede está facendo en relación cos viais e outras necesidades é un discurso, trouxos aquí a colación o término, estou bastante de acordo, populista e, sobre todo, eu creo que máis ha caído aínda, estéril, porque non sirve absolutamente de nada. Como antes dixen, o noso voto vai ser favorable, porque aquí o que se vota é se perdemos ou non unha subvención, non outras cuestións que eu creo que nesta legislatura, se algo se fixo, foi priorizar que as cuestións que importaban aos vilalbeses e as vilalbesas. Bénega. Ben, bueno, contestou vostede ao que lle interesou, porque o que lle preguntei realmente e era que postura ten o Partido Popular respecto a esta subvención, se van a votar en contra, entón é que se perda, que renunciemos a dotar a parte que corresponde ao Concello e renunciar á subvención. Entón, pediríalle, por favor, que en adiante sexa vostede un pouco máis coherente e deixen de sacar reiteradamente nas redes sociais e nas súas publicacións que pasou coa subvención do PIREP, porque a hora da verdade e cando chega a hora da verdade, pois o Partido Popular antepón sempre os seus intereses como partido ou realmente os intereses de Vilalba. Como xa lle explicaron neste pleno e como xa lle expliquei eu tamén, o que se trata aquí é de decidir se renunciamos a 900.000 euros de subvención ou seguimos adiante. E entendemos que é unha necesidade. Seguramente hai outras e hai cousas prioritarias, como algunhas das que citou vostede, pero recórdolle que durante 40 anos neste Concello gobernou un partido ao que vostede representa, donde a Xunta de Galicia estaba da súa mau e a que ten competencias en servicios sociais, e non recordo eu ou que se houbera feito ningunha xestión para ter un centro de día. E máis, o último alcalde do Partido Popular neste Concello, compañeiro seu de bancada, pois decía que Vilalba non necesitaba un centro de día porque lle faríamos unha competencia desleal aos centros de día de concellos limítrofes, e con eso pois xa nos queda bastante clara cal era a postura do Partido Popular. Como as posturas dos distintos grupos están xa expostos, imos proceder a votar este punto. Votos a favor? Votos en contra?
Ben, pois queda aprobado cos votos a favor do Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e Vilalba Aberta. Pasamos ao punto terceiro desta orde do día, que é a aprobación se procede da proposta do concelleiro delegado relativo ao proxecto de instalación dunha pista multiocio no campo da feira. Como este punto se inclúe por urxencia, antes de proceder ao debate, temos que votar a urxencia de incluir este punto na orde do día. Podenos explicar cal é a urxencia? Sí. Pregunto se se nos pode explicar cal é a urxencia de traer este punto desta maneira. Sí, pois a urxencia é que temos que aprobar o proxecto para poder adxudicalo antes de final de ano e que non se perda a partida orzamentaria, como figura no expediente que lle foi remitido. Procedemos, pois, a votar a urxencia de incluir este punto na orde do día. Votos a favor? Votos en contra? Ben. Pois, unha vez ratificada a inclusión, vou a dar a palabra ao concelleiro delegado para que explique este punto. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, este o que se trata de proxecto de facer unha pista multiocio no que ven sendo a zona onde están as caravanas ali no campo da feira, porque nos parece importante dotar a esa zona que se vai seguir ampliando algunha zona máis cun parque tamén, con xogos, porque ali realmente vive moitísima xente, e dotar a Avenida Terrachá dun espacio, xa que o anterior goberno do Partido Popular non nos deixou ningún solo público para facer en ningún sitio nada. Entonces, bueno, realmente temos que buscar un pouco sitios onde se podan acomodar. Tamén facer unha pequena reflexión, é dicir, ahora que teremos un proxecto que podan disfrutar a xente de Vilalba de 48.000 euros, se hasta o Partido Popular vota en contra da urxencia, é dicir, aquí se vota en contra absolutamente de todo o que pode ser un beneficio ao povo. É un proxecto sinxelo, penso que vai ser bastante utilizado polos cidadáns, sobre todo polos rapaces de Vilalba, neste sentido, e sobre todo, xa digo, vos buscar un espacio para a Avenida Terrachá. Teño que fritar ao Partido Popular porque non lle corre presa, é dicir, absolutamente votar en contra para que se poda facer canto antes para que os vilalbeses podan disfrutar, e esa é a política que fan vostedes. Por certo, só unha mención pequena do Piré, hai que ler un pouco o que é o Piré, as normas. Todo o que dixo vostede é mentira, así de claro, e non sabe nin o que dixo respecto de que se poden facer esas obras. Puxo o tema de Asturias única e exclusivamente. Entón, lea un pouquiño, é o que lle digo. Partido Popular. Sí, o do Pirat tampouco estaba neste punto, señora alcaldesa. Perdone, quen dirixe os plenos son eu. Íballe chamar a atención e terminou a súa intervención. Vostede ciñase, pois, a contestar sobre este punto. Sí. Señor Fernández, mira, acúsame de que está mentindo, pero a información dos concellos saqueina das ordes e da subvención. Non estou mentindo nada. Mire, votamos en contra da urxencia porque aquí a motivación da urxencia están a sacando da manga. E máis, trasladaron isto aos medios antes que a oposición, encima sabendo que había pleno hoxe. Isto que fan vai en contra do dereito ao exercicio do cargo, porque están abusando desta práctica e están facendo habitual algo que debería ser excepcional. E por que nos arrebatan a posibilidade de estudiar detidamente estes asuntos? Pola súa neglixencia? Por que tanto interese en colarlle a última hora a oposición? Cal é a urxencia? Por que se quere apurar tanto? Pois miren, non hai máis que ver quen redactou este proxecto. E todo parece indicar que as presas deste proxecto son un concelleiro e as súas amizades. E igual lle pode dar este proxecto ás súas amizades, eu non sei, pero o pobo de Vilalba ten que sabelo, ten que saber onde se van gastar os seus cartos, a quen se lle dá e por qué. E ante a evidente falta de transparencia, o noso voto vai ser en contra. E todo isto por non falar do lugar, que se vai instalar nunha zona de movida nocturna, zona de xogos no medio dos coches, que igual non é o sitio máis adecuado, pero é que se fai sin prever absolutamente nada, caravanas, aparcamentos, nada, sin previsión ninguna, como a sempre. Vilalba Aberta.
Ben, señora López, antes de nada, eu quixerelle facer unha pregunta. Cando vostedes gobernaban, os proxectos de obra pasaban polo pleno. Simplemente confírmeme eso, porque creo que tamén hai que ser un pouquiño riguroso. E despois, sí. Disculpen, dicía unha pregunta. Trasladaballe unha pregunta á voceira do Partido Popular. Se cando vostedes gobernaban con maioría absoluta, os proxectos de obra pasaban polo pleno. Entendo que non, pero corríxame se me equivoco. Vilalba Berta vai votar favorablemente a urxencia, favorablemente a este proxecto. E vai no facer porque, como antes dicía, a saúde e o bo devir de todo o goberno de coalición implica que hai un reparto claro de áreas e de competencias e, así como os socios de goberno respetan os proxectos que nosotros traemos aquí e que atañen as nosas áreas, nós debemos facer exactamente o mesmo cos que legitimamente traen eles. Por tanto, o noso voto favorable e agardamos que sexa unha infraestructura que traiga todos os beneficios e as cuestións positivas ás que aludía o concelleiro de Infraestructuras Urbanas. Bénega. Sí, o noso voto vai a ser favorable. Non sei, estes debates de que non está facendo mellor non creo que teñan moito sentido. Quizás tiña máis sentido facer propostas en positivo que tirarnos trastos á cabeza. Nada máis. Evidentemente, estou totalmente de acordo co que acaba de dicir o voceiro do Bloque Nacionalista Galego e para a maior tranquilidade da voceira e do Grupo Popular no seu conxunto, pois voulles a dar unha explicación a este proxecto. Saben que temos un Consello da Infancia e da Xuventude, saben que nos reunimos frecuentemente coas AMPAs de nais e pais dos distintos centros educativos e foron precisamente as nais e os pais vilalbeses os que nos pediron se se podía facer algún tipo de pista multideporte onde os nenos puidesen xogar ao fútbol e ao baloncesto con unhas porterías e unha infraestructura adecuada para que eles podan facelo así. Estivemos mirando distintas opcións, unha era poder pintar no chan aquí da Plaza da Constitución, pero é verdade que é un espacio que se utiliza para moitas outras cousas e, pois, cando está montada unha carpa, non se podería utilizar en moitas outras ocasións tampouco e estudiamos a posibilidade de instalar unha pista multideporte que neste espacio non é suficiente para instalala e, como digo, pois tampouco é posible porque pois cando temos montada a carpa para a Feira do Capón, a Feira do Queixo e demais habería que desmontala. A ubicación que se propón é na esquina do campo da feira e o que se vai a facer é trasladar a área de autocaravanas porque tamén nos lo pideu a Asociación Galega de Autocaravanas nunha reunión que eu mantiven con eles a posibilidad de trasladala á praia fluvial porque é un entorno máis adecuado para un turismo de autocaravanas e iniciaremos en breve as obras para poder facelo e aquí trátase de aprobar un proxecto de obra. Oscurantismo ningún, é unha obra, ten vostede toda a documentación á súa disposición. Teño que dicir tamén que é pois a primeira vez que nun pleno de Vilalba se vota en contra por parte dun partido de incluir un asunto para o seu debate na orde do día. Eso ven a facelo hoxe o Partido Popular respecto a un proxecto de obra que, como ben dixo o voceiro de Vilalba Berta, teñolles que recordar que cando vostedes gobernaban ni sequera nos enterábamos o resto dos grupos de os proxectos e as obras que facían. Por certo, moitas veces non traían os proxectos a pleno porque ni siquiera existían e aquí neste pobo pois hai obras destacadas e importantes onde se un quer buscar o proxecto pois podería dedicar moito tempo e recursos e estou segura que non o encontraría porque non existe. É un proxecto que creo que é positivo para Vilalba, temos moitos nenos e nenas, afortunadamente, que practican deporte, que o fan pois a través de distintos clubes e entidades, pero que tamén lles gusta practicar deporte cos amigos no seu tempo libre e creo que é pois unha obra importante. Vostede, como sempre, pois como carece de argumentos sobre os temas, pois ataca a nivel personal e sempre utiliza a mesma estrategia que é difundir e facer ruído e facer, moi na liña do partido que representa.
Nada máis. Ten vostede o seguinte turno de intervención, pero pediríalle que, por favor, nos debates os faga en positivo e os faga sobre os asuntos que se traen hoxe aquí e dígame se vostedes como partido están en contra de que se instale unha pista multideporte para os rapaces ou non, porque iso é do que se trata de debatir. Despois, sobre outras cuestións que ve vostede e sobre ese permanente fango que trata de traer en todos os puntos, non é só neste, é todos os plenos e todos os debates. Entón, bueno, pediríalle que se ciña a este punto e debata sobre o proxecto que se trae, que vexo que ni siquiera o mirou, porque, bueno, creo que se o houvese mirado un pouco, pois tería bastante claro a súa postura. Sí, vou empezar a contestarlle ao señor Renda. Mire, señor Renda, xa o dixen no outro pleno. Non teñen a maioría, as competencias son do pleno e teñen que aceptar os resultados electorais e asuman que gobernan en minoría, nada máis. E ao Partido Socialista, mire, a vontade do pleno é que non se forma únicamente co criterio do equipo do goberno, que é o que vostedes pretenden. Fórmase co criterio dos distintos grupos da oposición a través das comisións informativas, que son os espazos onde os distintos grupos da oposición poden estudiar e debater os asuntos sometidos ao seu ditame. Se nos arrebata esa posibilidade, o noso dereito a representar debidamente aos cidadáns vese mermado. E están facendo pleno tras pleno, porque nós podemos entender que nun momento determinado hai unha urxencia, hai que traer algo e dixémosllelo. En un momento, pois non pasa nada, pero pleno tras pleno, darse conta de que o están facendo pleno tras pleno. E mire, pregúntame polo proxecto. É que xa non vou entrar ao proxecto en sí, que eu non lle discuto que o proxecto sexa malo, pero é que necesitamos revisar a documentación e necesitamos mirar as cousas de outra maneira, non meter a coladera o día antes do pleno. E están utilizando o trámite de urxencia para facer coladera tras coladera. E así, desta maneira, non. Mira, a ver, ai, perdón. Sí, bueno, eu respeto ao proxecto tal. O que sí que non vou aceptar por baixo ningún concepto é as acusacións que me acabas de facer. Se non as retiras, realmente tomarei as medidas que teño que tomar e nos sitios que as teño que tomar. Eso que vos quede absolutamente claro. Non vamos a pasar ninguna. Aquí os proxectos encárganse a distintos arquitectos, distintos. E me vais agora dicindo que por unha amistad miña, entón tamén a amistad todos os arquitectos que se lle encargan, verdad? Un proxecto. Entón, ou se retira no pleno, ou, xa o digo claramente, nos veremos onde nos temos que ver. Además, o digo claramente mediante unha conciliación xudicial. Non estou disposto a admitir máis basura por parte de membros moitas veces de vosso grupo. Así de claro como fai pouco fixen con outra persona con unha publicación que tamén xa tuvo que ir ao xulgado. Así o digo, ou retiras ou meterete mediante unha conciliación por as difamacións que estás facendo sobre miña persona. Miraba Berta. Moi rapidamente, señora López, vostede que traballa na administración coñece ben o principio da anualidade orzamentaria. A urxencia deste proxecto, insisto que non o trae unha área que xestione directamente Vilalba Berta, entendemos que, por ser o último pleno ordinario deste ano, pois está plenamente xustificada. Eu creo que vostede intente enlodar este debate con, bueno, acusacións e interpretacións que están oindo veciños e veciñas de Vilalba na súa casa, creo que non é acaído e que non se corresponde co tono que vostede adoita a empregar nestes debates. Ben, bueno, vou a finalizar este debate. Decía a voceira do Partido Popular que ten dereito a representar aos cidadáns. Perdón, ti, non queres intervir? No. É que xa me fixo coa mau que non quería intervir e os concelleiros do Partido Popular están sempre moi preocupados por si se deixa algún grupo sin intervir.
Decía que a voceira do Partido Popular fala permanentemente do dereito á representación dos veciños que se lle conculca e que se lle evita que poda representar aos cidadáns. Pero é que ela mesma acaba de recoñecer que ni sequera miraron o proxecto porque antepoñen outro tipo de consideracións como son sempre os intereses de facer ver que as cousas se fan dunha forma oculta ou dunha forma estrana. E mire, tivo vostede, dende que é voceira, creo recordar que, non sei, como mínimo, unhas 10 ou 15 comisións de asuntos do Pleno. As comisións duran exactamente 5 minutos. A posición do seu partido en todos os asuntos é sempre a mesma, abstención para o Pleno. Nunca debatimos en comisión sobre ningún dos puntos que despois van ao Pleno. Entón, que utilice este argumento hoxe para votar en contra deste proxecto, teño que dicirlle que, como mínimo, parece raro. Porque, insisto, cando teñen a oportunidade de tomar a palabra nas comisións, non o fan. E agora din que non van a votar a favor porque non se levou a unha comisión. Teñen vostedes o proxecto, teñeno dende onte, teñen toda a documentación na súa posesión desde onte e ademais quero recordar tamén unha cousa e sabe vostede que é certo que vostede mesma me dixo a min fai tempo que si tiñan a oportunidade de coñecer o proxecto antes do Pleno que non tiñan ningún problema en que se trouxese por urxencia e votalo a favor. E así se fixo dende entón. Si hoxe van a cambiar vostedes o seu posicionamento, está ben sabelo, pero dende logo creo que vir aquí a decir todas as cousas que dixo sobre este proxecto e sobre a forma en que se fai cando vostede mesma foi quen me dixo a min como grupo, se nos enviades o proxecto antes e o podemos ver, non vamos a votar en contra. E despois chegamos ao Pleno e o argumento que se utiliza é outro. Eu o único que pido é eso, altura de miras, coherencia e, sobre todo, que traballemos a favor dos veciños e veciñas. Aos nenos e nenas de Vilalba que queren unha pista multideporte e aos seus pais, dalles exactamente igual que vostede hoxe teña este argumento ou teña outro. O que lles interesa é que se fagan cousas e que se fagan, cando as necesitan, non cando o Partido Popular lle parece acaído. Estando xa debatido este punto, vamos a proceder á súa votación. Votos a favor? Si nada, o que me pedía o señor Fernández, si retiramos, e o que me acaba de dicir vostede... Ten o turno única e exclusivamente por alusións para referirse ao señor Fernández. Xa utilizou os seus 2 turnos de palabra. Dou por ben feito as túas disculpas. Non gusta chegar a estas cousas, pero pareceme correcto. Ben, sin problema. Sin problema. Vamos proceder a votar este punto número 3, que é a aprobación se procede da proposta do concelleiro delegado relativo ao proxecto de instalación dunha pista multiocio no campo da Feira. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pasamos ao punto número 4, que é a dación de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno Local dende a última sesión plenaria ordinaria celebrada. Dado que é unha dación de conta, todos os señores concelleiros e concelleiras teñen no expediente do Pleno todos os decretos e acordos da Xunta de Goberno Local. Pasamos ao punto número 5, que é a moción do Partido Popular sobre a elaboración dos orzamentos 2025 para o Concello de Vilalba. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular neste asunto. Resumindo un pouco esta moción, creemos que os orzamentos son esenciales para unha correcta planificación. O que pedimos aquí é que se aproben os orzamentos porque, según a legislación, a alcaldesa neste caso debe traelos a pleno antes do día 15 de outubro. Estamos no mes de decembro, por agora non temos nada, nin coñecemos nin sequera que se comezaran a facer. Entón a moción que traemos a pleno
vai o primeiro punto, iniciar por parte do Goberno local os trámites oportunos para a elaboración do orzamento, e o punto segundo é que no prazo máximo dun mes se trae a este pleno unha proposta para o orzamento 2025. Consideramos que un plazo dun mes é un plazo razonable, cando xa tiñan que estar feitos en outubro. Obviamente non lle lo vamos a pedir para a semana que ven, pero consideramos que nun mes pois que se pode levar a cabo isto, non? E gustaríanos pois eso, o compromiso de traer os proxectos os presupostos do 2025 a este pleno. Bueno, vou a contestar como concelleira de Economía e Facenda e despois seguirán os turnos do resto de grupos políticos. Mire, estou tan de acordo co planteamento que trae hoxe aquí que comprométome a iniciar os trámites que xa están iniciados e comprométome a presentar nun prazo máis breve aínda do que vostede me pide o proxecto de orzamento para o ano 2025. Informar dende aquí a todos os veciños e veciñas que estén seguindo esta sesión plenaria que o equipo de goberno e tamén os funcionarios desta casa levan tempo traballando neste orzamento de 2025. Como saben vostedes, había varios datos que eran clave para poder configurar este orzamento. O primeiro deles era o que tiña que ver co servicio de axuda no fogar. Saben que estivemos esperando porque había un compromiso do presidente da Xunta de subir a aportación para o servicio de axuda no fogar de cara ao ano que ven ata os 17 euros hora. Neste momento son 12 euros hora e iso compromete enormemente o orzamento deste Concello e de todos os Concellos de Galicia. Finalmente, dunha forma decepcionante, podemos ver que no proxecto de orzamentos da Xunta de Galicia para o ano que ven a aportación para o servicio de axuda no fogar se mantén nos 12 euros hora e iso condiciona dunha forma importante o orzamento deste Concello. Por outro lado, temos outro tema que saben que tamén é importante, que é o contrato do lixo. Vimos que se abrisen as ofertas económicas presentadas polas dúas empresas que se presentaron á licitación. Xa temos un dato pechado e unha vez tivemos coñecemento destes dous datos, estáse traballando por parte do Departamento de Intervención na elaboración final do proxecto que se vai a traer a este pleno e que, tal e como falamos na reunión que mantivemos con eles a semana pasada, a idea é traelo antes na semana do 16 de decembro, de forma que poda entrar en vigor a principios de xaneiro e incluso pudera non ser necesario prorrogar por uns días o orzamento de 2024. Estamos plenamente de acordo, estamos traballando nelo e non era necesario que o Partido Popular non lo recordara, pero en todo caso agradecemos o tono da voceira do Partido Popular e adiantar que, como entendo que todos os grupos estarán de acordo, que estamos xa traballando nelo, empezaremos, como digo, a negociar o reparto entre as distintas áreas de goberno para traelo o día, a semana do 16 de decembro, tal e como acordamos a esta sesión plenaria. Miraba Berta. Sí, señora López, un pouco na mesma liña, non? Vostede, insisto, unha vez máis traballa na administración e eu entendería que vostede trouxera esta moción con este contido e con esta parte propositiva na anterior legislatura, pero nesta, lóxicamente, estará de acordo comigo en que é unha vez máis unha iniciativa dentro do respeto que temos por todas as súas iniciativas estéril. Sabe vostede que hai que facer cálculos de ingresos, de gastos fixos e despois negociar. Este goberno municipal, como ben dixo a señora Rouco, xa demostrou na pasada anualidade a súa fortaleza traendo aquí en tempo e forma proxecto de orzamentos, que por suposto saiu adiante co voto favorable dunha formación política tamén, que non forma parte do goberno, pero que neste caso apoiou dende fora, que é o Bloque Nacionalista Galego. Este ano agardemos que sigamos na mesma liña. E, por certo, e para rematar, falaba vostede antes do que se podería destinar á rexeneración e mellora da rede viaria se perdéramos a subvención do PIREP, cousa que a todas luces unha entelequia,
o que se podería destinar para investimentos no rural se a Xunta subira deses 12 a eses 17. Poderíamos destinar moitísimo, moitísimo para mellorar as pistas nas parroquias. BNG. Ben, parecenos moi ben a moción do Partido Popular. En todo caso, o BNG está á espera de recibir pois o borrador dos presupostos e, lóxicamente, para tomar unha decisión sobre a nosa postura, lóxicamente, temos que estudialos e entendo que tamén poñer as nosas condicións para o noso voto, evidentemente. Partido Popular. Bueno, pois a noticia que me dá é bastante boa, esperamos que así sexa. Señor Renda, mire, eu agradeceríalle que non fixera alusións ao meu traballo persoal. Xa o fixeron en máis ocasións e agradeceríallo. Fala do SAF e ojalá a aportación da Xunta fora máis, pero ojalá tamén o Estado que cumprira coa súa parte, porque non está cumprindo tampouco. E se esas dúas cousas se deran, imagínese os cartos que habería maiores. Ben, pois neste punto vou aclarar unha cuestión porque creo que tamén é importante. O Estado aporta para a dependencia, pero é a Xunta de Galicia das cantidades que aporta o Estado a que di que parte vai a residencias, a que di que parte vai a centros de día e a que di que parte vai ao SAF. Por tanto, non lle corresponde ao Goberno do Estado decidir se a aportación da conxunta da comunidade autónoma cos fondos que recibe do Estado son 12, son 15 ou son 17. Eso correspondelle á Xunta de Galicia. Por outro lado, tamén quero facer unha reflexión importante sobre o contido da moción do Partido Popular. Di, e vou a ler textualmente, que na actualidade Vilalba se enfronta a retos cruciais que requiren unha resposta económica inmediata, como o desenvolvemento de infraestructuras, o fomento da actividade económica, o fomento do emprego, a promoción cultural e social e a mellora dos servizos públicos básicos. Eu estou totalmente de acordo con isto, pero a maior parte destas cuestións correspóndenlle por competencia á Xunta de Galicia. E creo que o Partido Popular de Vilalba tería que demostrar unha altura de miras importante intentando traer inversións, investimentos e cuestións importantes para Vilalba e non poñendo paus nas rodas, que moitas veces pois pasa que incluso nos alegramos ou tratamos de facer trampas aos veciños de Vilalba con cousas tan pequenas como o que vimos de ver aquí no proxecto do punto anterior. Entón, bueno, eu pediría a todos que traballemos por as cuestións que de verdad importan a Vilalba e aos vilalbeses e que, pois na medida do posible, como representantes da forza que goberna na Xunta de Galicia, intenten axudar para que isto que piden e que estou totalmente de acordo, que é pois clave pois determinadas infraestructuras que necesitamos. Por certo, teño pedidas varias reunións con varios conselleiros da Xunta de Galicia, entre elas a conselleira de Política Social, dende o momento en que tomei posesión. Nunca me contestaron. E máis, cada vez que chamamos, dinme, sí, ya lo sabe la conselleira, está en lista de espera. A lista de espera debe ser tan larga que, claro, pero despois vexo concellos moito máis pequenos e con outras necesidades que, claro, goberna o Partido Popular e entonces deben ter pase VIP, como cando un vai fast pass, cando un vai aos parques de atraccións, pois debe ser que funciona un pouco igual. Eu debo estar na cola dos que van lento. E pediríalle tamén pois que noutros temas clave que temos tamén pedido citas, pois en deportes, en outros moitos eidos que si están na súa man como compañeiros de partido e teñen esta preocupación tan grande por Vilalba que a demostren cando hai que demostrala. Vilalba Berta. Simplemente, señora López, cando aludín a o seu coñecemento da administración, fíxeno porque lle presupoñía como algo positivo. Se vostede me traslada iso sin ningún problema, e pedirlle desculpas por facer esa referencia. BNG.
Nada, un pouco na liña do que comentei antes de buscar os puntos de interés para o Concello de Vilalba. Non sei se supoño que por descuido, cando falaban do SAP e da axuda que a Xunta lle daba ao SAP, aos concellos e tal, entendo que a señora Sandra, de maneira non intencionada, citou que tampouco o Goberno Central, cal quere decir que está admitindo tamén que pola parte da Xunta tampouco se está facendo todo o que debería de facerse. Nada máis. Insisto, non se trata de botarlle a culpa aos de fora, e senón os que estamos aquí teremos que buscar cales son os puntos e cales son os temas que realmente interesan, falar un pouquiño máis de asuntos que lle interesan máis a este pobo que de política xeral. Nada máis. Concordo novamente pois coa exposición realizada por o voceiro do BNG, e dado que este debate pois xa está bastante avanzado, todos concordamos na necesidade de abordar os orzamentos, pero tamén todos temos que ser conscientes das limitacións orzamentarias que ten este Concello e que a ninguén se lle escapa. O feito de que teñamos 14.700 horas ao mes de servicio de axuda no fogar, donde o Concello está poñendo tanto como o Estado e a Xunta de Galicia, pois eso vai en contra de que poidamos prestar outros moitos servicios. E entendo que o servicio de axuda no fogar é un servicio esencial, o Concello pois vai a seguir prestando coa mesma intensidade e tratando de poder chegar ao maior número de persoas posibles, pero tamén quero facer unha reflexión, e é que na actualidade temos un problema engadido. O que se está facendo neste momento co SAF está provocando que a lista de espera dos veciños e veciñas sexa cada vez maior, e creo que ese é un problema que como Concello e como sociedade deberíamos ter en conta, e sobre todo paréceme que a aportación da Xunta de Galicia que ten prevista para o ano 2025 se manteña nos 12 euros, non ten ningunha lógica, porque os concellos non vamos a poder aguantar moito tempo máis pois financiando un servicio que a Lei de Dependencia di que non teñen que financiar os concellos, e que estamos financiando case o 50%, e moitas veces pois en contra de outras necesidades que teñen os municipios, e que creo que é urxente xa darlle unha solución. Vamos proceder a votar este punto. Votos a favor? Ben, pois queda aprobado por unanimidade. Vamos a pasar ao seguinte punto, que é o número 6, a moción do Bloque Nacionalista Galego sobre o cambio de imaxe corporativa oficial. Voulle dar a palabra pois ao concelleiro do BNG. Bueno, esta moción é moi simple, moi sinxela, refírese á imaxe corporativa deste Concello, que fai un tempo pois se modificou, se cambiou en algúns aspectos, e agora pois volvemos a ter pois aí con un escudo de outros tempos, con un comenzo dunha oración cristá, no que se citan as palabras do Arcanxo San Gabriel como parte do escudo dunha vila. Non parece que ese sexa moito motivo, nin tiña moita relación co laicismo que debe ter un concello, non? Este concello levou adiante algúns cambios para mudar a súa imaxe corporativa, mas vemos que este proxecto volveu atrás e continuaron a usarse maioritariamente referencias religiosas. Esta forma de proceder vai en sentido contrario á eliminación dos símbolos oficiais retrógrados e vencellados a unha confesión religiosa. Entendo que agora mesmo, dados os cambios sociais experimentados na nosa sociedade, pois non sei por que non poñemos tamén unha figura de Alá, ou non sei, por aquelo de que compartan todos, non? En todo caso, supoño que os distintos grupos teñen lido xa a moción e terán xa a súa opinión ao respecto. Por lo tanto, pois nada, solicito que o Pleno do Concello de Vilalba acorda comenzar os trámites precisos para o cambio da súa imaxe corporativa oficial, adaptando a legalidade vixente. Nada máis. Partido Popular. Sí. Moi brevemente contestarlle ao señor Albite, que me dixo antes como que se me escapara. Non se me escapou, dixen a conciencia, que ojalá viñeran máis cartos, ojalá da administración que sexa. En canto ao punto en sí, a ver,
van casi 2 anos de legislatura, a mitad. Se o cambio de escudo, eu con todos os meus respetos, pero se isto é todo o que vai aportar o BNG nesta legislatura, non sei, se lle parece unha cuestión fundamental o do escudo, cando en Villalba pois ten problemas de iluminación polas noites, os servicios deixan moito que desexar, hai problemas nas estradas do rural porque están intransitables, estamos sin o pexón, o comercio está desaparecendo, e ao BNG que só lle preocupe cambiar o escudo, pois non sei. Parecelle que é algo que realmente están demandando os veciños deste pobo. E mire, vostede precisamente recentemente afirmaba que nada mudou. E é curioso que o diga precisamente o partido que ten a sartén polo mango nesta legislatura. Ten razón, señor Alvite, nada vai cambiar nestes 4 anos, e sinto moito dicirlo, pero o BNG nin está, nin se lle espera. Villalba Berta. Ben, eu creo que para que os veciños e as veciñas que nos escoitan enfoquen e coñezan con profundidade o debate, debemos establecer unha diferenza que creo que é importante. Non é o mesmo a imaxe corporativa dun concello que o escudo dun concello. A práctica totalidade dos concellos limítrofes e de outras zonas do país teñen en común que na súa tipoloxía conviven ambas as dúas figuras, o escudo e a imaxe corporativa. O escudo é algo que emerxe da tradición, a imaxe corporativa é unha creación nova, recente. E, por tanto, é lóxico que nas diferentes redes sociais dos diferentes concellos vexamos máis a imaxe corporativa que o escudo. No contexto das negociacións que alumbraron o actual goberno de coalición, Villalba Aberta quixo poñer en riba da mesa a necesidade de consensuar unha nova imaxe corporativa e que o Concello de Villalba, lóxicamente, seguirá tendo, como todos e cada un dos concellos da contorna, do país e do resto do Estado, o seu escudo tradicional. Se ben é certo que esta cuestión se deixou no tinteiro porque había outras urxencias, é algo que entendo e falo tamén polos nosos socios de goberno debemos abordar o máis axiña posible. E contestando ao señor Alvite en relación co que el acertadamente apunta da locución latina con reminiscencias religiosas, eu quero lle poñer un exemplo dun concello moi cercano ao noso, que é o Concello de Lugo, que comparte co de Villalba unha cuestión tamén non menor, que é que está gobernado por unha coalición, neste caso, unha coalición cunha simetría moi parexa entre a que ten aquí o Partido Socialista e Villalba Aberta, ali entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Teñen unha imaxe corporativa que non sei se foi consensuada porque o Bloque Nacionalista Galego utiliza a súa e o Partido Socialista utiliza a súa propia. Nos aquí non o vemos así, creemos que ten que ser unha imaxe corporativa identificativa de Villalba, nova, de novo cuño, pero o que si ten en común tamén con o noso Concello de Lugo é que sigue tendo o seu escudo, e eu tomei má molestia de traducir, o meu latín nunca foi brillante, así o aseveran os meus resultados nesta materia, na selectividade, pero tomeime a licencia de traducir o lema que reza nese escudo. A lenda di tal que así: aquí profesamos firmemente este misterio de fe. Iso reza o escudo do Concello de Lugo, onde, como antes dicía, non, con unha simetría parecida á de Villalba, o Bloque Nacionalista Galego co-goberna. Por tanto, establecemos esa diferencia, temos claro que o que propón o BNG vai na liña do que Villalba Aberta trouxo a colación na mesa de negociacións e o máis axiña posible, pois agardamos consensuar a forma cos nosos socios de goberno de encargar ou convocar algún tipo de concurso creativo para que Villalba poida ter unha nova imaxe corporativa de novo cuño e que conviva, como noutros concellos, co seu escudo tradicional. Ben, pois como acaba de expoñer o voceiro de Villalba Aberta, e como saben todos os
os concelleiros e concelleiras no anterior mandato, cando o Partido Socialista gobernaba en minoría, e como dixo tamén pois, o voceiro do BNG na súa exposición, fíxose un cambio de imaxe corporativa por unha torre que representaba a torre do Parador para pois utilizar unha imaxe corporativa diferente do Concello de Vilalba. Si que é verdade pois que na moción do BNG pois fálase un pouco de Estado laico mezclado con ilegalidade dese escudo. A verdade é que tanto o que é a imaxe corporativa como o escudo de Vilalba poden ser modificados. O propio ROF, o Regulamento de Organización e Funcionamento das Corporacións Locais, fala da prerrogativa que teñen os concellos para poder modificar incluso o propio escudo. E pois, bueno, está regulado nos artigos do 186 ou 188 e di que, bueno, que habería que xustificar a razón de este cambio de escudo. Tería que presentarse un proxecto de dibuixo do novo escudo que se pretende aprobar, que tería que ser informado por a Real Academia de Historia e aprobada por o órgano competente da Comunidade Autónoma, que no caso de Galicia é a Comisión Heráldica de Galicia. Entón, isto é respecto ao que se refire ao escudo, pero o que é pois, a imaxe corporativa que se utiliza pois, en redes sociais, en outro tipo de publicacións, pois, nos propios membretes dos folios do Concello e para outras cuestións, pois pódese modificar pois, simplemente con encargando uns novos que recollan outra forma de representar o Concello. Entón, bueno, o que queríamos un pouco ter claro é que alcance ten esta moción do BNG, si se refire exclusivamente pois a utilizar outra imaxe corporativa, por así decirlo, para as comunicacións, as publicacións e calquer información que salga do Concello, ou se pretende facer unha modificación que vaya máis aló por o que se refire a un Estado laico no escudo propio de Vilalba. É a pregunta que lle fago. Si o que se pretende con esta moción é ir máis alá, encargar un novo escudo e facer todos os trámites para cambiar o escudo de Vilalba, ou é unha cuestión máis de a imaxe ou a identidade corporativa que se vai a utilizar por parte do Concello? Nos referíamos un pouco ao conxunto, as dúas cousas, tanto ao escudo como a imaxe corporativa, é dicir, desligarse un pouco do tema religioso. Non sei o significado concreto que se lle pode dar, ou como se pode concretar na realidade. De todos modos, quería respostar a compañeira Sandra López con respecto ás manifestacións que fixo acerca do BNG. Si podo, Sí, estás no teu turno de palabra. Ben, evidentemente que estou en boa parte de acordo con vostede en que o escudo é unha pecata minuta. Evidentemente. Non tan minuta, pero vamos, é unha moción máis que o BNG presenta para que se debata no pleno, non? Evidentemente, cando falaba antes de asuntos que realmente lle importan a Vilalba, e de que aquí non se falan moito deles, xa sei que son tamén temas que non dependen exclusivamente do Concello. O Concello terá que impulsar, terá que tal. Evidentemente que se fala moi pouco de que Vilalba sigue sen ter unha residencia de maiores, que Vilalba sigue sen ter un centro de día, que Vilalba precisa moito de arranxo de viais, cada día vas pola rúa e te atopas con xente que dice, é que mira, para a miña casa, para chegar á miña casa hai que ir no trator, no coche non se pode pasar. Escoita, sí. Claro, como é unha casa sola e son 70 metros, pero que hai unhas fochancas, ten razón, señora, acabo de velo fai estes días. Non falamos de que vamos facer co museo, non falamos de como potenciar o turismo, non falamos de como darlle un pouco de vida a este noso medio rural. O escudo é menos importante que todo isto. Pero en todo o anterior, de todas as iniciativas anteriores, temos presentado nos mocións, temos presentado rogos ou mocións convertidas en rogos, en todo caso non menos co Partido Popular. Quere decir que o BNG, con un só concelleiro, pois eu entendo que a nivel pleno está presentando iniciativas, está presentando asuntos
en non menor cantidad que o PP, o sea que eso de que o BNG está desaparecido, pois xa se verá. Nada máis. Partido Popular. Sí, bueno, un pouco por optar a unha vía de consenso, non sei se lle entendín ben, señor Renda, non sei se me pode contestar ou aclarar falaba algo así como de que o están consensuando entre o equipo de goberno. Non, vale. Pois mire, eu pediríalles que se vai haber unha nova imaxe, un novo escudo, pois que se teña en conta os distintos partidos políticos. No noso caso, somos o partido que representa máis veciños. Non digo que estemos nós solos, sino que estemos todos. Pero igual unha comisión con todas as forzas políticas, porque creo que se se fai algo debería ser por consenso. Non ten ningún sentido agora mañá que goberne outro facer outro. Entón, lanzo a pelota dunha comisión informativa para chegar a un consenso neste tema. E a Berta. Sí, moi rapidamente respostando á voceira do Partido Popular. O que nós pretendíamos cando negociamos o actual goberno era precisamente iso, non? Como ben dixo a señora Rocco na anterior legislatura, puxérase en riba da mesa un novo deseño co cal nos disentíamos en este senso cando tivemos que debatir cuestións que teñen o goberno que ia nacer, dixemos que a nova imaxe corporativa, máis alá de ser identificativa cos colores tradicionais de Vilalba, que era unha das puntualizacións que facíamos, deberá ser consensuada. Non comezamos aínda nin forma parte das negociacións no seno do goberno de coalición, pero sí recoñezo tamén o que dicía o señor Albite, que é algo que nós, por así dicilo, exiximos e que non podemos pospoñer moito. Por tanto, bueno, teremos lo que tratar, teremos que ver entre todos a fórmula que lle damos, pero pode ser unha boa opción, a que vostede di, por que non? Ben, pois por pechar un pouco este debate, creo que estando todos os grupos en maior ou menor medida de acordo, eu a proposta que lle fago ao voceiro do BNG é que deixamos a moción en riba da mesa e que co gallo desa comisión de honras e distincións que procederemos a convocar na vindeira semana, porque hai unha proposta do Instituto de Estudios Chairegos para debatir sobre que leve o nome de Santiago Mato unha sala do auditorio, cuestión que xa foi debatida en pleno, pero que como trasladei no momento en que se creou esta comisión, o que vamos a facer é empregar esta comisión para que sexan as propias asociacións que propoñen o nomeamento, ou a honra ou distinción, os que teñan palabra nesa comisión para poder expresarse ante os distintos grupos, pois podemos incluir un punto nesa orde do día desa comisión que sexa falar sobre os trámites para mudar a imaxe corporativa ou o escudo de Vilalba. Si todos os grupos están conformes con esta proposta e, sobre todo, o BNG, que foi o propoñente desta moción, pode ser unha boa alternativa. E despois, respecto ao debate sobre si o BNG ou o Partido Popular fan máis ou fan menos cousas como oposición, pois creo que, como dixen noutros puntos, en outros momentos da orde do día, creo que tampouco é un debate que vai a interesar moito aos veciños e veciñas. Sí que é verdade que o Partido Popular ten 8 concelleiros e o BNG ten 1, e se medimos o número de mocións que presenta un ou outro, pois ao mellor o Partido Popular saliría peor parado. Pero creo que tamén moitas veces sería unha labor a realizar por parte dos dous grupos. Deberíamos releer o artigo 125 da Lei de Bases de Réxime Local para ter claras cales son as competencias municipais e cales non, porque moitas veces pretendemos que dende o Concello se arranxen problemas de emprego, industria, infraestructuras, e que non son claramente competencia municipal. Por tanto, se o voceiro do BNG acepta a proposta de deixar en riba da mesa ou retirar esta moción co compromiso de debatir entre todos os grupos nesta comisión de honras e distincións que convocaremos a semana vindeira, pois podemos avanzar na orde do día. Se non, pois procederemos a votar. Deixámolo pendiente desa comisión. Moi ben.
Pois entonces, claro, para evitar que veña ao seguinte pleno, entendo que queda retirada a moción co compromiso de debatir este punto entre todos os grupos na Comisión de Honras e Distincións. É correcto, Tino? Sí. Vale. Pois pasamos ao punto número 7, que son as preguntas do Partido Popular. Sí, déjame apuntar. Tendo en conta a información sobre varios accidentes ocasionados por a tirolina recentemente instalada en Vilalba, quixéramos saber se existe algún tipo de certificado de homologación que avale a súa instalación. No caso de que a certificación exista, inclúa nela a especificación dos graus dependente da mesma. Ben, non só existe unha certificación da tirolina, existe unha certificación que teño aquí e que poden pedila e entregaráselles sen ningún problema de todos os elementos de xogo deste parque e dos parques que se foron facendo. Paso a lérllela se desexan. O elemento compacto de caucho continuo ten un resultado favorable, o columpio cesta ten un resultado favorable, a tirolina ten un resultado favorable, o balancín caballo ten un resultado favorable, o balancín estrella ten un resultado favorable, o cerramiento ten un resultado favorable, a señalización ten un resultado favorable, o pavimento ten un resultado favorable e o mobiliario ten un resultado favorable. O equipo de goberno, dende o momento en que se instalou a tirolina, estivemos facendo un seguimento continuo. Sí que foi verdade que en distintos días, por parte de usuarios da tirolina, se fixo un uso indebido da mesma, mesmo anudando a corda da tirolina, puxémonos en contacto coa empresa instaladora, intentouse, en distintas ocasións, desfacer este nudo, desfíxose, colocouse mesmo no interior deste tubo unha barra para impedir que se pudera volver a doblar, porque o feito de doblala provoca que os nenos salgan despedidos a máis velocidade, e finalmente houbo que retirar a tirolina porque non se conseguía desfacer este último nudo que se lle fixo. Está pendente de que mañá veña a empresa instaladora e nos dé unha solución. Volvo a insistir un pouco neste tema. Se vostedes queren calquer tipo de documentación, saben perfectamente que non teñen nada máis que pedila. O informe está aquí, pódeselles dar unha copia, pero creo que non é necesario traer unha pregunta ao pleno. En calquer momento poden vir por aquí e a documentación se lles dá con toda a normalidade. Como está o asunto da instalación de farolas solares nas parroquias de Noche e San Covade? Na parroquia de San Covade, como saben vostedes, xa se instalaron fai aproximadamente 2 anos e está finalizada a instalación. En a parroquia de Noche xa nos foron entregadas as farolas, unhas poucas xa se colocaron, e a medida que os servicios eléctricos do Concello teñan posibilidade, irán colocando as que faltan. En que fase se atopa o plan de sinalización que se ten previsto executar nas distintas parroquias do Concello? Vaise reforzar a sinalización xa feita no mandato anterior nas parroquias de Santa Valla e Codesido, e despois continuarase por Vilapedre. Atópanse no presente momento programadas algunhas actividades con motivo da festividade de Nadal? Sí, xa foi presentada a programación, están xa as actividades postas a disposición. Faltan algunhas áreas de dar a coñecer a súa programación, pero faremos unha presentación final conxunta. Este ano contaremos cunha pista de xeo na nosa localidade. De ser así, cando se procederá a súa instalación e a partir de que data se podería utilizar? Non, este ano non haberá pista de xeo. No pasado pleno, o concelleiro Luís Fernández anunciaba un plan de obras. Hai algún avance ou deuse algún plazo na elaboración deste plan?
Pois, obviamente non, porque calquer plan está condicionado por unha cuestión orzamentaria e ata que pois, se finalice o orzamento, pois non se pode seguir avanzando neste tema. Con respecto á pregunta do BNG, ten previsto... Se retira. Sí, perfecto, eso xa. Vale, pois unha vez retirada a pregunta do Bloque Nacionalista Galego e non habendo máis asuntos na orde do día, damos por finalizada esta sesión plenaria.